JB íbamos 4, de verdade. You didn't hear to the team. Man. Grenade! Granate! One ups. Ups, ups. Mid. B. Bomba. Attach mid. Escondem-se os dois como uma puta. B. Eu pensei que estavam todos Onde está? triples. Ou... Triples. Nice. Putos normales, hijo de puta. Puto franchuten ese de mierda. Que coma mierda. Bueno, primeira xogada en B, primeira xogada que lle entran. Let's go, people. Deploying decoy. Throwing smoke. Fire in the hole! Fire in the hole! Ojo, upset. Throwing fire. This is my fucking position, man. Go short. Laying down smoke. Mid. Mid. Throwing a grenade. Nice. Toma hostia. Tamén este meter aquí puto el fuciños, macho. Me cago na puta virgen. Santísimo. En los santos. Deploying flashbang. Boilers. Biceps. Ups. B. B. Como mato? Madre mía, tío. Madre del amor hermoso. Nice. Defusing. Este... O scout ese no está feo. Ácido desteñido. Non sei cal é. Move it. Move it. Throwing fire. Pero non cruces, tío. Throwing a grenade. Throwing fire.
Tampoco morro un marcho, Edgar. Estoy en un serio estar. Don't care. 3 ups, 3 ups. Bomb ups. Fire in the hole. Throwing flashbang. Long one. Short. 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 Luego Pepa mí. Que medio. No te da spawn, pero meto ese flash por detrás. Sí, son hostias. Son tontísimos, tú. Algún Dios. Go, go, go. Creo que me lo vuelve bien larga. Has hecho meter en el medio, eso que sepas, Flashbang. Incendiary. Careful B. I don't know. Grenade out. Or secondary. Laying down the smoke. Puede que secundaria. Flashbang. Incendiary out. Los pavos también son muy raros, tío. No me jodas. Don't peek. Bombo. Voy a hostia, ups. With AVP, balcony. No, eso es nada. No. No eres tú. Joder, te estás Go, hablando de one. eso, tío. Metiches de mocha, él a ti tamén. Pasa que tú non matas, o del sí. Tío, tenemos pasta de sobra todos. Me cago en Dios. Como que se voy a agarrar una puta mierda de arma. Try to kill one. Si non gana a ronda, non nos dan cartas, non? Ou sí? Sí que dan. Dan sempre, máis ou menos, depende, pero dan. Pero que pavo é? É que ahora, tío, creo que estamos consiguiendo contra a borralla. O sea que vai non ser imposible. Pues ahora queren a drop. Ahora queren a drop, hijo de puta. No sé si vas a dropear, Non sei, claro. Que se gana vida, amiguinho. Vou comprar a tope para min e Come tomar on, por come culo. on, chop, chop. Que aprendan a economizar. Pero che corta eu. Go ups, green. Hai que andar rotando de un lado para outro como Throwing gilipollas. smoke. Vale. Voy a meter un pouco o de regras. Vou tirar aquí o que hai. Vou para lá. Que larga. Se podes. Sí. Cando renovo o smoke. Molotov. Está hecho tú solo ahí, ¿a que sí? Aguanta. Flashbang. Flashbang. Non sei se matei. Grenade out. A dereita en triples. Va, mis cojones, tío. Ya, un banano. Van ya. Oh, scheiße. Ok. Pero fico a pipa. Sí. Pico. Please. Move.
E el que Vou foi a saltar morrer por o macho. Vai me matar, Vai me Comprou, matar. comprou o chaleco de piñas para ir coa Veño USP. secundaria, creo. Veño secundaria, creo. Me hice VP. Roto por ese lado, Medio VP. Nice. Se teño fume bosteasme. Bueno, non chegas a tempo. Ai, que pena que si. Morre, tens que morrer. Tío, non sei, tío, que están... No sabes por qué pasa, ¿verdad? Que? No voy a decir. Esto pasa, ¿sabes por qué pasa, verdad? No voy a decir. Voy a mantenerme callado. A ver, venga, 2 cojones. Don't push, just wait him. Sí, se te vai con unha puta maja. Grenade out. Vamos 3-3, non vamos mal. Incendiary out. Se morre un roto, O sea que, ojo larga. Van vir largo. Se veñe larga, marcha. Leva mierda. Leva mierda este pavo. Sí, confirmado. Larga OVP, seguro que me collo OVP. It's okay. Levan aí, Submit. VP. Attention long. Estás mirando el cruce de larga esto. Planting. Planting. One ups. Aquí está, tío, escoitei a... Juro que escoitei a bomba detrás desa caixa. Verde. Wake up, ring. Vaya putada, tío. Con un bounty, tío. Aparte aí que coa escopeta fagolle 300 de dano. A 2 metros. Detrás, Esmágalo. amigo. Hay que be safe. Sí. Esto no va a dar salvado, olvídate. Me van a meter un... Mira, me van a meter un guante. Un puto Bowie, tío. Está guapo. Ya, amigo, quédate ahí. Igual ni veña, porque son unos cagados de mierda. Pero mi VP. ¿Ves? Forza. ¿Pero qué dices, tío? Move it, son. Voy a picar en Fantasy medio. de mierda. Pues por aí vas mal. Ah, non vou mal. Non vou mal porque ainda así non chegaba, non tiña spawn para picar. Canapé. Incendiary out. Throwing flashbang. Laying down smoke. Non vas a arriesgar máis, Vai parar. Joder, tío. Marcha para ali. Marcho, pero é que... Hai dos OVPs en medio. BB. Smoke. Se hai smoke, busteame. Throwing a grenade. Throwing fire. Non pode ser que- Literalmente, acabo de dicirte, se hai smoke, busteame, e nada. Mira, me cago en Dios, sabes? Me cago en Dios. Eso é o que digo. Joder, xa, non podo deixar que esperar tanto, hostia. Esa flash. Non pases cosas como estos. Acabo de dicirche, se smoke, busteasme. Bueno, vale, é que... Como que Decidí que? ir para outro lado, a punto, xa está, acabou. AVP safe, ring. Busteote, depois o que fago? Mantemos aí pick.
Para que se No. empecen a colocar un en escuro, Vamos a ver. outro en triples, e por que non saca de aí? Hostiasme marchas, xa. É para matar a un, e salto, e punto. É que non fixemos eso veces já, de verdad. Let's go. Throwing flashbang. Throwing smoke. Throwing a grenade. É difícil para a puta peña. Secundario, É igual. difícil para a puta peña, sabes? Molotov. É difícil parar a puta peña con un puto molo ou con algo. É verdad. Deploying flashbang. Grenade. Leva mierda, leva mierda. Sí, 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 sí. Leva mierda, Non sei quen cojones é o do VP. A ver se o dou matar agora, pero leva mierda, ese pavo. Short. Short. Too short. Planting. Outro de estar corto. Bomb. No, sigue. Defusing. Tranquilo, bro. No, tranquilo, mátate e ti podes defusar igual. Vale, é o P. No, queda con él. Queda con él. Comprolle un arma a algún destes. Se non ten. I can drop. AVP. Please. AVP drop. Bro, you're literally the last of the team. You didn't even deserve a drop, even an AVP. Iso. Si quere o VP, dalle o VP. If you want AVP, I drop AVP. No, Do you want AVP? collo. No, drop yo. O sea, literalmente onte dices, hai confianza, hai que darlle confianza á xente. Tá, pero eu non son político, non fago leis. Se fora presidente sería outra cousa. Vale, tú fas a lei que te da apoio, non? Fago a lei que me convén no momento. Non se chama lei, fago o que eu penso no momento. Se no Vale. momento síntome con confianza de darlle o VP, doullo. Se no outro momento non me sinto con confianza, pois non lle dou. E agora non me apetece darlle. Lock and hold. Cago en tu madre, ya. Cago en Cristo. Toma, colle. Throwing fire. Fire in the hole. Mira onde se meten os dous. Throwing fire. E esos moquitos hasta a polla, Throwing flashbang. Laying down smoke. Purple way. Banana ali, bomba. Bomba e banana, bomba. Pompi. Teño bomba. Vou. Pompey. Teñen en punto, xusto, O sea, na fuente. Si das a través, intentas... Vale, dirás banana. Na outra dereita. Tocou. Mátame, con golpe, mira.
Nice, bro. Vou espetar en primeira persoa, a ver que vai. Toma um pique, toma um pique. Está en tocóns, eh. Nice. Aí está, ya. O sea, víchelo ou disparaste por disparar? No, dixeche, están tocóns. Vale, pois apuntei a tocóns, matei, no. Debe tuve picar aquí porque outro vai para ali. De nada, eh. Puto Dream Team, eh. O sea, hasta morto matamos igual. Ah, they're coming. Careful, careful, careful. Go back. Bueno, sí, le acabo de meter. Throwing smoke. Vamos ou non? No sé. People mid. Secundario. Vaya hostia, Sí, ¡qué de claro. mierda! Me cago en Dios, Edgar, me cago en Dios. En la puta virgen, esto está a punta de poner dos one-taps, tío. Apps. Short. Madre Dios, el peña que hai. Grenade out. Good job. Tío, de verdad, o sea, Edgar, que non pode ser, tío. Que non pode ser. Non pode ser o que estou vendo, tío. Non me toques a pollo. Pit. Pit e punto. Pit, acabo de matar o de Pit, non sei onde está o outro, eh. Como Ups. un día, non me nada. Vaya hostia, lle acaba de meter. Está gasto. Vaya hostia. Pero cantos... Ah, é un AK, pensei que non dope. Literal. Eu o sea, en apps, piqueando con OVP, o pitches, o pixel. O sea, Apunta. tamén fixo mi antes eso. Vale, pues, vale, ahora saltou desde balcón, o tipo en larga e o outro en corta. E disparándolle, pam, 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 e non lle daba dado. Grame, que este fano querendo, que este leva mierda. Fai para que non o detecten, Vamos falla agarrando. balas e está. Estamos agarrando que vou a ver. Don't pick, please. Stay here. Stay here. Push me. Jump. One ups. Close to you, Blue. Trying to jump into balcony. Mid, mid. Don't left, don't left. Why you left? Steps. Yellow. Deploying flashbang. One balcony. Don't pick. Don't pick. Eps. One eps. Road, blue. Road. One short. Rotate to A. Station long, green. Come in short. Buena. Bomb P. Short. Go B, green. Go help, Parker. Estaba aquí en short, igual Pompi. vai por banana. Son su Obvio. normal, hombre, son su normal. Me cago en mi santa Daytime. puta vida. Daytime. Chegos ao corte, Ya tempo. Vais salvar un VP. Entre este non pique, eso da igual. Nice round. Y xa doble guanto. Xa, hostia. Yo é co cunha Diggles. Os outros con AKs. Mira como putos cabalos. É que non fan caso cando se dice vai puto. Que non atenden, macho. Parece que son, non sei. Aparte cando se expectan, sí, parece que son nenos de 7 anos xogando. Pero non porque se Sí. sean malos, que tamén, senón porque non atenden, non sei. Non fan caso. P3. Pro Goi. Incendiary. Que fa agora? Non teño aí, pero aquí
Short and ups. Te dicho larga seguro. Wait for purple, green. Don't pick. You didn't even see... Oh my God. Throwing flashbang. Throwing a grenade. Pique larga, hijo de puta. Estou moi cansado das mochas, Edgar, tío. É que parece que estamos xogando contra uns globas, tío. Digo en serio. O sea, ahora non te estou dicindo por chorar, ni moito menos. Pero estou moi cansado, tío, das mochas. Estamos en Nova 4, tío. Non estamos en puto Faceit. O sea, tranquilo. É que tú sabes que hostias meten, tú. E a nos tocan os putos gilipollas aquí. Que non saben ni o que é un puta M4. É que é acojonante, tío. Throwing a grenade. Nice. Mira. Nah, que veñen tú burlados estos hijos de puta. Estos marchan todos, tío. Entran ou non entran? Dito info, por... Entran, sí, entran. Lo sorry por a info porque estaba nun puto momento apretado. Deixei tocado a un, o sea, tes literalmente unha bala de bipa. E lle co scout. Yo me bustear este pavo. Mira, vou meter un come todo. Blue, come. Niže. Blue, come. Non se va, non vas a ver que... Eu de ti cruzaba smoke e Pues me. intentaba un... Pero estos... Penso que non escoitan nada, Aí estás tú. Se me meter un head, lo ves. Tes outro en banana aquí, Bueno. Non defuses ti, mátate. Se defuses ti, mátate, en serio. Defusing the bomb. Collo un AWP que creo que había en... No sé, no sé. Non sei. Banana, pode ser? Scout. No. Queres drop? Pff, Toma. gracias. Come on, listen to me, team. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. What the fuck are you doing, man? Oh, Dios, pariente para atrás, que son gilipollas. Throwing fire. Fire in the hole. Throwing smoke. Throwing flashbang. Laying down smoke. Don't go here. No. One long. Short. Long. Careful city, green. Nice. Duro smoke, por favor, que me duro smoke. One ups. Eps. I got it. Don't worry. Don't pick, green. Don't pick. Green, what the fuck? Did you listen to me, green? Or what? Ten 1300 horas xogadas o puto green deste de mierda. 3000? 1300. Go be fast. Ten 3000 e eu corto máis venas. Go be fast. Don't stop, please. Eu xa vou ir así, eco, xa sen nada. Vale, que isto foi 8-7 defendendo isto. Grenade out. Non tires nada, tío. Me mata metido, de verdad. Matado, por Dios, mamá. Back. One packing back.
¿Sabes cuánto GD ese que viña por banana? ¿Sabes? Ah. 99 en 6. Joder. Vale, ahora explícasme. ¿Cómo cojones non o mato? E el Claro. chega, pim, 3 balas, ala, morto. Ico, bro. Flash mid, second mid. Non sei. Confía na miña mocha, Confía, Estoy confiado. Confía na mocha. Confía na mocha. Confía na mocha de medio. Go long. Pero tú estás vendo eso, tío. É que dúas mochas, tío. É que así sempre. E aparte que ni din. Que é o máis gracioso. Tío, tú. You have to buy now, Blue. Okay. We are volunteers of justice. Yo siempre como vuelva a estropear, meto yo un puto headshot. Toda esta punta da bola. Fire in the hole. Dream it, ok. Nice. Laying down some fire. Tío, que... No sé. One shot. And one long. Throwing smoke. Pero tú estás viendo eso, tío. Desisto do counter. Ico. Ay, Dios. Not rush. You don't have spawn to be. Don't rush. I am throwing a flashbang. No, Juan. Joder, vaya peña, colega. Flecha arriba, sí. Oh my god, Jax. Oh my god. Let us send them home. Venga, ya, va. Grenade. Es imposible. Este pavo le va a mierda. ¿Qué le va a mierda? Que te olvides, o sea que me cago en sus putos muertos todos, tío.
A ver si quedan os putos dedos pegados ao puto ratón e teclado. Me cago en la puta vida. Yellow! Este pavo vai morrer. O vou matar a Yellow no siguiente ronda. Non o mates. Ai, no, vou matar. Non o mates. Vou esperar. Como Non toma o a temporada. mates. Bueno. Vamos rush B. Rush B, no. Let's go. Go, you have to go. Rotate, rotate, Go! rotate. Rotating... Tío, non pode. Non pode. Rotate. Se rotades, rotades. Hai un. Ai, eu tiro. Molotov out. Marcha. Tío. Come on, team. Buena. Tío. Confía. Escrital se lo fixes ben. Let's go. Ven varano. Deploying smoke shield. Blasting! One side. Throw in smoke. Throwing fire. Maybe pit. Side, side, side. Zero a esquerda, ya. And one pit. Que si no, aquí, olvídate que no se ha ganado. Y ya está, acabó. Mira, aguanta porque yo me meteré, Bang. Teño sonito do gesto xa. Aburreme, de verdad. Cando meto eu, no, claro. Let's move. Let's go. Que son tan malos, tío. Pero tan malos. Non por aim solo, senón por... Non sei, por coñecemento, macho. Cara, ya. One mid, low. Nice. Short, short, short. What to play together?
Short. Sí, a ver, flash, tío, de verdad. ¿Veis? Go long to be. Como estén pit. Okay, I'm gonna fix this bomb now. Nice, good job. No compres. Bueno, cómprame a mí. Merda. Compré. Quería comprar chaleco y compré esa mierda. O sea, que eres polla, güey. Sí, sí. Juego con él. Let's go, let's go. En medio pique banana, pique banana, pique banana, pique banana. Vais a picar un siempre, Métete flashes y todo eso. Grenade. Throwing a Molotov. Throwing a flashbang. Grenade. Molotov. Hay dos ahí. Mira dónde están subidos. Mira dónde están subidos, chaval. Mira dónde están subidos. O sea, esos bichos no minimapa antes. No, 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 no. Pero subido a puta barandilla de arriba de todo. Son Jesucristo estos pavos. Es que no, No, sé. son malísimos os nosos, que distinto. Tú muito hasta pol. Esto me tomé xogar ao Drawing este. Let's go, my friends. Que Cuberde vaya por diante miña que esto sí que me da coraje. Laying down some fire. Fire in the hole. ¿Veis? Tío, que falla puto time, boiler. Estoy tocando miro para larga. O sea, para balcón. I am throwing a flashbang. Mira. Copy. PP, copy. Vai con él, vai con él. Throwing fire. B clear. ¿Tanto? City. Está solo ali. No hay ahí. Banana. One banana. Ahora fala. Ahora que vamos 9-15 fala. No. Ahora da información. Ahora. No podía haber dado antes. You have molo. Playtime and molo de bomb. Too early. But okay. Nice. Bueno. They Bueno. can't stop the bomb now. Bro. Por usar banana. I'm gonna rush me. Otra escudo, veña, va. Let's go. Voy a meter unha flash detrás do barril. Sí. Molotov out. Flashbang. City one. No Sí, cuida. sí. Charge. Ruin. Go, charge. Ruin AFP.
City. City AVP. Don't pick. Don't pick. One charge. Ruin. Ruins. Throwing a flashbang. Ahora. Ruin Me mato, AVP. tranquilo. Morre enseguida, sí. Oh, Bueno. get back! Get back! PvP, Otro es PvP. normal. Es que de verdad, tío. Es que. Ay, ay, ay. Ah, mas este é su... E outro compra un OVP, sabes? Con sus dos cojones. Un palito. Ah, no, ahora está facendo ben co OP. Laying down some fire. Fire in the hole. One short. Pero tú estás viendo esto. Morre de cáncer, hijo de puta. Que non te retrozas durante 250 anos. Me cago en tus muertos Throwing todos. flashbang. Hijo de la grandísima puta. Me cago en Dios. ¿Ves? Ahora se va. Uy, qué sofisticado es esto. Que susto, tío. Vaya hostias, mete. Mira que sabía. Vaya. Hijo de puta tenga pizarra. Todos los tontos tienen suerte, macho. Qué guapa esta pizarra, tú. Toda negra. Mira, este lleva a meter guantes, verás. Y un palpito de que este no lleva a meter nada. Toma aguanta. Me escribe esto. ¿Qué cojones? Yo sí que he jugado muy bien. No tiene host. No sé si se fue.